Hoxe acudimos á Escola Infantil de Taboada que pertence á Rede Galiña Azul da Xunta de Galicia. O motivo da visita era de carácter festivo, xa que hoxe organizaron unha actividade para a celebración do Magosto. Nel participaron tanto as traballadoras do centro como pais e nais e os propios nenos. Todos xuntos fixeron castañas e colgáronas no seu castiñeiro. Para repoñer forzas, despois de tanto traballo, que mellor que unha boa merenda. Vamos.